Ola, bos días, xente. Hoxe quero contestarvos aos vídeos, os últimos 2 vídeos que subín a Facebook. Un que era porque cerraran as duchas en Boiro, pero bueno, eso era a nivel do concello. Agora tamén quero dicir que en favor de Boiro e das xentes de Boiro e dos que van a Boiro, levo moitos anos veraneando en Boiro ou indo a Boiro, á playa ou de paseo, e hai que dicir que a xente de Boiro é moi especial. Ali non te sintes da fora, nin moito menos. Tropezas con xente que nunca viches na playa, entablas unha conversación, podes deixar a carteira nunha bolsa á beira da toalla, que a min de momento nunca me faltou nada. Un sitio tranquilo, tanto ten por a mañán como por a tarde, como, bueno, de noite. E despois o outro vídeo que dixen que iba a botar 2 meses sen entrar nun determinado bar, alguén me dixo que dixera o nombre, non podo dicir o nombre, non debo. A ver, eu teño uns principios bueno, me gusta ser educados como fostes vós nos que escribistes en calquera dos 2 vídeos que subín. Entonces, pues bueno, tamén houve alguén que me dixo que era camarera, e bueno, me falou con educación, respeto, entendo, porque eu tamén fui un camarero moitos anos. Entonces, teño un gran respeto hacia os camareros, camareras, ou auxiliar de camarero, como lle queirades chamar. Entonces solamente fixen ese inciso, pero eu intento facer os vídeos para todos os públicos. De feito, aquí en Facebook non, pero en YouTube xa me pregunta a aplicación se os vídeos os poden ver rapaces. Eu fago os vídeos con educación, empatía hacia todo o mundo, e para que todo o mundo os poida ver sin ánimo de ofender a ninguén. Se algo non me gusta moito eso, bueno, fago o vídeo, pero nin o fago con ámbito lucrativo, porque non é esa a miña intención, nin podo, nin quero. Entonces, eso. Bueno, tamén aproveito, porque xa mañán vin unha amiga que escribeu no Facebook, bueno, que non me está pasando por os mellores momentos, bueno, pois tamén lle mando por aquí uns saludos, e bueno, que intente ver o vaso de auga máis de mediado, porque na vida, bueno, pois o que máis e o que menos, pois tivemos tropiezos, bueno, a ver, de todo se sai, hai que ter paciencia, ter moita forza de voluntad, iso é o que lle deseo a todo o mundo, bueno, é ánimo, que non é... A vida é moi bonita, entonces non se pode pensar en estar aburrido, nin nada disso. Hai que intentar, xa sabemos que ás veces, como di o refrán, Dios aprieta pero non afoga. Entonces, pues bueno, desde aquí, públicamente, os meus saludos para esta amiga que non o está pasando moi ben, aí por culpa de un accidente que tuvo, pero ánimo que entre todos, pois, axudándonos uns aos outros, sempre de todos se sale. A mellor cousa que podendo ser, pois, bueno, pois ter a amistade da xente, ter empatía hacia os demais, bueno, nada máis. Intento, se podo, axudar, e se non, aparto-me de diante. Así xa vos contesto a todos. Un saludo e hasta outro día.